como todos los miércoles de deporte, miércoles deportivo y sobre todo esta semana con muchísimas novedades que vamos a tener. Hoy nos acompañan como todos los miércoles nuestros compañeros del Bar de la Cantina y nuestros colaboradores de este espacio deportivo. Vamos a empezar saludando a todos ellos. Vamos a empezar por Laura. Laura, buenos días. Hola, buenos días a todos y a todas. Milito, muy buenos días. Hola, buenos días, Ana, buen día a todo el mundo. Peña. Hola, buenos días a todos y a todas, como dice Laura. Buenos días para ti también, Ana. Señor Guerra, ¿qué tal? Lo veo muy contento hoy. Muy bien, feliz y contento. Estoy triste por el tiempo que hace, tanta lluvia, no... Que no nos deja. Pero bueno, nada, desearle a todo el mundo que tenga una feliz semana y nada más. Y nada más, ya. Que pare de chover. Eso que queremos todos, que pare de chover. É complicado, complicado, pero bueno, o tempo está así e non hai volta de folla, que vamos a facer? Según as persoas dantes, os invernos en Galicia eran así antes. O tempo verdad, llovía moito. Sí, chovía moito. Eu preguntei, me dixeron que os invernos... Guerra, tú xa tes unha edad tamén xa sabías, cando eras pequeno. Pero non me acordaba que hubiera chovido tanto como ahora. Bueno, vamos ao deporte. Vamos ao deporte. Lo que nos interesa con esos resultados de este fin de semana. Nos do tempo non... Tamén nos interesa que si no los partidos pasan pasados por agua. Pero sí, eso tes razón. Bueno, vamos a empezar cos resultados da primeira fútbol. Houve bons resultados, tanto dos nosos aquí compañeros aquí, veciños aquí do Sporting, que foron ganar ao Brollón por un 1-3. Suben un puesto, que estaban cuartos, están terceiros con 38 puntos. Despois xa temos que dar outra vez felicitar aos amigos de Masite, que estuveron a semana pasada aquí conosco. Volveron ganar 3-1 ao Muiños, xa están subindo puestos, están escalando moitos puestos, están no puesto 13 con 21 puntos. Están algo en que racha. comentar? Guerra? Non, Laura? moi ben co entrenador, o sea, que parece que dá resultado. Mindo, perdón. Mindo. Que me vou. Mingo é outro. Pero parece que é efectivo, non? Bueno, é dicir que para a semana o Maside recibe o Francelos no Outeiro Grande e o Sporting recibe o Monterrey. Xa despois xa na segunda fútbol, que aquí algún día teremos que tratar este tema do Arenteiro B. Perdeu na casa co Tuen 2-3, está no puesto 11 con 24 puntos. E a semana, o fin de semana, pois desplazas hasta a Rúa para xogar co Rúa Arenteiro, perdón. E despois xa vamos á terceira fútbol, donde aquí houve só un partido aquí dos nosos veciños, porque o CEA temos que dicir que descansou. Temos aquí que non sei que tal che sentou ese resultado, Laura. Mal. Sentouche mal ese resultado? Mal, sí, porque eu pensei tiña a convicción de que o equipo do meu pueblo iba a ganar ao equipo. A quen ganou? Aquí o meu compañeiro que teño enfrente, pero non o fixeron, non estuveste vos. Bueno, na primeira parte apretáronvos un pouco, eu creo. Pois eu sinto orgullosa do teu equipo, que a verdad que competiu moi ben. A primeira parte acabaron eles ganando 1-0. Bueno, despois xa pois por temas de fútbol ou do que sea, pois o Salamonde remontou e ganou 2-3, pero sinto orgulloso de iso porque competí moi ben e eu felicítolos porque nos costou ganar, nada máis. Home, non me quero olvidar tamén dos meus rapaces e felicitalos unha vez máis porque é outra vitoria. E tamén polos afinados de Salamonde que se acercaron ali a animar o equipo tamén. Sí, está des cuartos, Sí, estamos xa a un punto do playoff e ahora mismo dependemos de nós, que é o máis importante. Está des cuartos con 31 puntos. Sí. E a próxima semana desplazadevos a Moiro. A Moiro, un rival duro. Alá na Penafita, xa en herba artificial, o campo, sí, está acabado. Sí. Ese partido correspondería en Salamonde, pero no seu día cambiámoslo porque ele estaba en obras, entón vamos a Moiro a xogar o partido e vamos que a idea de quitar algo positivo. Bueno, pois sí, dicir xa dixen antes que o CEA descansou. Bueno, yo irixo por desplazas ao barco, Laura. Non irás hasta lá, non? Non, queda un pouco lonxe, a verdad. Un pouco lonxe, bueno, xa dixemos que o Moiro vai a Salamonte e yo CEA xoa co Coles por alá non Coles. Dicir que o CEA está con
no puesto 9 con 23 puntos e o Irixo 10 no puesto 10º con 16 puntos. Bueno, aí no medio da tabla. Está no medio da tabla, está mellor que o ano pasado. O ano Sí, pasado sí, era o colista, non? Sí, sí, este ano está mellor, a verdad que sí. Sí, o outro día empezaba un entrenador novo. Sí, de CEA, me dixeron que era. No, é de Dacón. De Dacón? Sí, leva a escola de fútbol de CEA, pero é de Dacón o rapaz. Bueno, pois que teña... Sí, non, xa te digo, moi ben o Irixo. Nos se comportaron ben, portáronse ben, trataronnos ben. O único que non nos acompañou foi o resultado, pero bueno, non son cousas do oficio. O guerra xa sabes como é o guerra, Laura, o guerra xa sabes como é. Bueno, e despois xa nos queda o resultado das femininas do Arenteiro femenino, que ganou 3-0 ao Calo SR. Agora hai uns nombres nos equipos que ás veces faste un lío que nin a virgen. Bueno, dicir que están no puesto 9 con 21 puntos. Están aí na mitad da tabla, están, non sei, Milito, como están? Que están a 10 do descenso ou algo así, non, Milito? Non, 11. 11 puntos. Bueno, pois estes foron os resultados desta semana aquí do noso fútbol aquí comarcal aquí. E agora xa vamos a entrar no meollo da cuestión. Que Laura non está moi contenta hoxe. Laura traenos hoxe unha cara, Milito, que se estás aquí no estudio a vez, Que te pasa, Laura? Pois que estou cabreadísima. Tiñamos os 3 puntos na mau, nunha cagada nos 3 últimos minutos, con perdón da palabrota, mandámolos a tomar viento. Moi cabreada. Bueno, tamén hai que decir que o campo non acompañaba, eses charcos aí no medio do campo eran... Vamos decir que o Arenteiro xogou non... Eso te iba a decir, Laura, que creo que a responsabilidade do empate do outro día do Arenteiro ten o propio Arenteiro, co estado do césped, nada máis. Bueno, por dicir que o Arenteiro xogou venres ás 8:30, unha hora un pouco, pasamos moito fríos os que estuvemos ali, que estuvo unha tarde de perros que tamén chovía como facía aire. O campo está, non van a decir que está, pero está en moi malas condicións, a verdade, a zona central ya na portería da izquierda, tamén desde tribuna da izquierda está en moi mal estado. Polas bandas ainda máis ou menos, pero no centro está moi mal o campo. Pero bueno, dicir que o Arenteiro empatou a unos, eu creo que o Arenteiro fixo unha primeira parte boa, eu creo que o Arenteiro dio a cara, que estuvo no partido, tuvo as súas ocasións, pero non marcamos, como sempre. O gol xa sabemos o que pasa. Eu vin un partido, un Arenteiro bastante superior na primeira parte, na segunda parte nivelaronse un pouquiño as cousas, o Bilbao é un pouquiño máis arriba, pero bueno, non houve moita diferencia. Eu na segunda parte pois chegou o gol de Eliseo, nunha falta que quitou o Ferreiro moi ben botada, tuvo a fortuna que lle quedou e marcou. Depois non tuvo fortuna ni ese balón, que foi un balón dividido, que vai despexar Eliseo con toda a súa voluntad, dalle ese salto de coello, o pobre xa quedou bastante fastidiado, e eles marcaron o 1, de que despois ainda tuvemos un par de ocasións, que ainda me recordo que creo que foi Iván Muñoz, que un remate espectacular, un tiro desde fora da área espectacular, que non entrou por... Pablo Molla, perdón, sí, Iván Muñoz. Como teño agora o fichaje, teño tantos nombres estes días na cabeza que... Estás en modo mercado, en vez de modo partido. Sí, sí, que foi, tú recordaste que foi, se foi xa no minuto 92, 93, cando foi Pablo Molla que mandou un dereitazo que pudo entrar a bordo, non entrou, mala suerte. Eu creo que o resultado non justifica o que se viu no partido, creo eu. Non sei como ves tú, Milito, danos túa opinión. Sí, bueno, eu vin un bo Arenteiro adaptándose ao estado do campo, porque evidentemente creo que o outro día condicionou moito o encontro, tanto para ben como para mal, pero bueno, isto non é excusa porque o campo é pos dous. É único eso, eu quero, pois eso, sinalar, non? Os responsables máximos que eu, despois do partido, solo por curiosidade, porque, bueno, ao final recordo dos partidos de diferentes épocas dos anos anteriores, acórdome dun partido contra o Andorra nas mesmas datas ou similares, foi en xaneiro, e chovía a mares, e o campo, evidentemente, o balón, pois sí que o millor, pois lle costaba correr porque se encharcaba, pero non estaba nas condicións que estaba este ano, que evidentemente a parte central eso é como como un campo de minas directamente, porque o que pasa outro día é que o balón polo estado irregular bota mal, pois papas ese gol no minuto 91, quedas con cara de parvo, o rapaz queda mal, pero hai que sinalar onde hai que sinalar, creo eu, porque vamos, máis que vexo o gol repetido, que o vin 20 veces,
máis me cabrea a situación, porque te xogas a vida e por detalles como eses evidentemente non vai marcar a diferencia de que te salves ou non, pero oye, xa nos acordaremos ao millor destes 2 puntos a final de tempada. Despois, polo que respecta ao partido, pois creo que concordo bastante, unha primeira parte onde se viu un Arenteiro moi activo, onde volvimos a recalcar a falta de gol. Outra vez Eliseo ten a ocasión máis clara, onde foi totalmente protagonista o Benres con esa volea a bocajarro aí diante do gardamallas do Atleti, de Santos. E bueno, a verdad que tuvemos un par de las máis, recordo tamén outra de Cuellar, bueno, bastantes achegamentos, unha internada de Ferreiro pola banda onde repele o balón no porteiro. Bueno, creo que o Arenteiro está, tamén lle preguntamos, non a Cuesta, se era tema de efectividade, pero non sei, creo que non somos capaces de finalizar, falta ese segundo, terceiro home que axude a Mingo, porque Mingo tampouco está topando porta, e bueno, a segunda metade creo que sí que foi máis parexa, pero sí que botei en menos. A verdade é que non agradaba, e isto non é unha crítica hacia Cuesta, ni moito menos, pero outro día, en vez de sacar ese tribote de centrocampistas que sacou, creo que o partido pedía disso. De feito, mellorou bastante a cara do Arenteiro na segunda parte, cando entrou, que non estaba no seu mellor momento neses minutos de partido do Arenteiro, e creo que o fixo bastante ben, e creo que outro día, pois, sorprendeume que non fora da partida, a verdade, porque é un home que neste senso marca diferencias, non? En baixar balóns, en darche segundas oportunidades de ataque. Entonces, bueno, en xeral, un punto que sabe a pouco e, bueno, hai que seguir traballando. Guerra, a ver. Eu primeiro teño que felicitar ao Mr. Cuesta, porque desde que chegou está facendo un traballo enorme, vese outro equipo, pareceme un señor entrenador, non creo que topen outro mellor entrenador para o momento que está pasando o Arenteiro, porque o Arenteiro desde Tenerife pois cambiou, e isto hai un hombre que é o señor Cuesta. O equipo compite, o equipo non hai ningún rival que nos pase por arriba, o único que pasa pois son circunstancias do fútbol, momentos do fútbol, o balón non suerte a veces, que claro, quer decir que o balón non quere entrar, pero outro día tuve o Arenteiro que sale enchufadísimo, sabía en todo momento a responsabilidade do partido, que tiñan que ganar os puntos, póñense no minuto 80 e pico un 0, teñen a mala suerte de que non despexe lle dá mal, pero tendes que pensar, compañeiros, que podía ser ao revés, podía ser o 2-0, podía ser noutra portería. O campo ao final é para ambos equipos igual. Hubo a mala suerte que atacaron, que se despexaron o noso xogador, lle dio mal. Non lle dio mal, fixo un coello. Bueno, chegou, pero hai que quedar co traballo que está facendo Cuesta cos rapaces, que todos que salen pois ao final aportan. A veces se equivocan un cambio, a veces acertan un cambio, pero eso pasa a él porque é o que toma decisións, como toman os xogadores no campo. Pero volvo a repetir, eu vexo un Arenteiro e confío, pero plenamente que baixo as órdenes deste señor vai salir pa diante o Arenteiro, porque se ve que creceu muchísimo. É o que vexo, non conozco personalmente ao señor Cuesta, só falei unha vez con ele aquí na radio, pero desde aquí quero felicitalo porque está facendo un traballo moi grande, e os xogadores creen nel, porque os xogadores se ven que están unidos e que aportan, porque volvo a repetir, eu decideme vos, tanto Milito como Laura ou tú, Peña, se vistes algún equipo desde que colleu o equipo que fora superior ao Arenteiro. Eu non vi ningún equipo que fora superior. Eu tampouco, dixo, o equipo mellorou, para mí mellorou 200%, e que ahora sabemos o que xugamos, sabemos como temos que presionar arriba, se temos que recuar un pouco atrás, perdón, que te interrumpo, o Arenteiro o único que lle falta é o gol, pero xa virá, agora... Levamos, Guerra, por favor, canto tempo levamos dicindo que o gol vai chegar, e nunca chega? O fútbol son de que Laura é moi... Sí, pero eu estou moi de acordo co que ti dis. O equipo mellorou a mares, está facendo ben, sale concentrado, sale a luchar, non hai ningún equipo que nos pase por encima, pero non marcamos goles, non sumamos, e levamos dicindo o mesmo 6 programas, 7. O fútbol che dá e che quita. Eu penso que lle está quitando cosas ao Arenteiro que penso que nun futuro... Entonces, que problema de suerte? Entonces, pois a ver, habrá que buscar unha solución a eso. Acabo de dicir, Laura, o gol que meteu o Bilbao pudo ser noutra área.
e podía ser o 2-0, a que sí? Pois claro, bueno, sí, claro, bueno, sí. Pois a suerte quiso que fora a favor do Bilbao. Eu Concho, supoño que pero entonces nos temos Pero bueno, bons eso- xogadores, o sea, xogamos ben contra equipos grandes, facémolo todo ben, salen enchufados, non sei que, faltanos a suerte. faltanos a suerte Entonces, e que é o tócanos gol, sufrir, sufrir non, van a sufrir todos os equipos que están aí, desde o 10º para baixo van a sufrir todos, pero o importante é ter Porque que ter unha base, frustración, pero que- é ter unha base, Laura, e o Arenteiro ten unha base, ten xogadores e ten entrenador. E van... Sí, de acordo. Espera. Julio, podes facer unha pregunta? Sí. Mira, eu estando de acordo en totalmente prácticamente todo o que dis, dende o de Cuesta, de que é outro equipo Arenteiro, e vese, porque se ve, bueno, falas cos rapaces, ves outra maneira de expresarse con este adestrador, mismamente outro día David en rolda de prensa, Ferreiro, que non é un xogador calqueira deste equipo, e bueno, estando totalmente de acordo, evidentemente hai factores que ti podes controlar, como é o tema do gol, e hai outros que ti non podes controlar, como é a toma da sorte. Evidentemente podemos falar do tema do campo largo e tendido, como expliquei eu, pero se todo eso funciona, se funciona Cuesta, se fai mellores os xogadores, e se nos falta gol, hacia onde hai que mirar, onde está o problema. Aí, eso é o que Eso. quería decir eu. Eso. Claro, eu, Claro, a é ver, que- eu milito sei por onde vas, eso poña na xunta directiva, no director deportivo, pero eu non estou metido no mercado de xogadores, non sei os dianteiros que hai no mercado. Eu falo do realmente do que vexo todos os fines de semana. Sí. Perdona que te interrompa, Guerra, pero xa non falo solo de mercado un xogador, falo no que é un pouco a confección Da plantilla. e dos movimentos que faz e do sentido que lle das as cousas, un pouco eso, non se fichas un dianteiro, porque bueno, ao final ainda a día de hoxe tes unha, bueno, despois comentaremoslo, pero Sí. quero dicir, ainda poden fichar un dianteiro, ainda poden entrar un dianteiro, o Deportivo Dianteiro, ou xa un tema máis profundo, non máis purgar, non, aí abaixo. Pero bueno, sí que estou bastante de acordo cas cousas que tú comentas. Eu que sei que eu non sei o que pasa dentro da xunta directiva e como manejan eso todo porque non estou metido. Entón eu son das típicas persoas que non vexo e non que estou dentro, non falo. Eu falo de fútbol porque se realmente estou dentro é boa espiña de ver o fútbol. Ora veuseme á cabeza o gol que marca outro do Bilbao, desde o meu punto de vista, a mellor vos non o vistes, pero a xogada ven dunha contra moi rápida na cal Dani se podía poñer de diante do porteiro e evitar o saque do porteiro do Bilbao e acabábase esa xogada. E Brais vai cortar a acción cunha falta. Correcto, entón son un cúmulo de errores que non botamos o error o bote do balón, pero antes de que o balón botara aí había outros compañeros que podían, pero claro, é moi fácil desde afora opinar. Sí. Pero son errores que ves que a eses niveles Pues analizas ahora a tempo que pasaron. xa Naquele momento tú esa xugada o Dani se non vai pensar que vai pasar eso, claro. no, pero pudo meterse, claro, pero desde afora a ver. Claro, A ver, Desde afora velo a ver, fácil. ves os errores, claro, Claro, velo fácil velo de- fácil, pero sigo dicindo, hai que felicitar a plantilla e ao adestrador, porque o están facendo moi ben. Que sí, que Eu digo que ten moi mala suerte, pero que van a salir de aí sí, porque os demais tamén teñen a mesma presión. O Arenteiro ora non está abaixo, o Arenteiro está a 4 puntos, creo, da salvación. Están 4 puntos que o que sí, que o Claro, Ourense os demais teñen que marcará ganar. o descenso. Eu diría, pois si, o Arenteiro está descendido. Se non houbera argumentos, pero é que o Arenteiro é un equipo ahora mismo como xoga e como está plantado no campo para min, con todo o respeto a todos os oyentes, para estar na mitad da tabla, como está xogando ahora, cando lle acompañe un pouco a sorte, que supoño que Sí. o fútbol é así, nada máis. Xa che digo, estando de acordo con todo eso, eu digo unha cousa para reflexionar. Estando de acordo en que o millor entrenador que pode ter hoxe en día Club Deportivo Arenteiro é o señor Cuesta, creo que lle está sacando a plantilla un rendemento do O 150%, iso que che dicir agora, Milito. Está aí quitando un rendimento que é increíble a moitos xogadores. Por eso que hai que analizado, me refiero. Por- Xa para acabar o tema que tampouco Sí. quedarnos moito máis. Sí, sí. No, por eso eu iniciaba con eso, porque ten moito mérito, é un sobresaliente po adestrador. Algo máis que falar do partido, Laura, Non, que non, temos eu outras xa cousas dixen. que falar. Eu xa dixen o que pensaba. Eu estou de acordo co que di o señor Guerra, pero bueno, eso, eu falo como aficionada, pois eso
revéntame soberanamente. Non, é que eu poste moi nervioso. Ver un partido ao lado do teu, eso acaba de capacidade. Revéntame soberanamente. Pois estate tranquila que che van dar unha alegría. Bueno, bueno, Milito, ahora xa podemos falar un pouco do próximo partido que se xogará o sábado no en Espiñedo, que é ás 4:15. Conoces tú máis que a nós o próximo rival do Arenteiro. Tú que opinas do partido contra o Ávila? Pois pareceme un partido super complicado no, do Ávila non, do Avilés. Avilés. Sí, do Real Avilés, sí, perdón, é que entre Avilés e Ávila, como teño moitas cousas aí que sí. O mercado. Sí, ese mercado antes donde puxume. Dime. Sí, nada, a min o Avilés pareceme un equipo moi complexo. Ali xa perdimos, non fixemos mal partido, recordo. Foi o penúltimo partido de Jesús Arribas, que casi foi dos millores partidos deste Arenteiro, o millor con el, aínda que conseguira a derrota ali por 1-0, pero acórdome que tuveramos varias ocasións e fixéramos bo partido. Pero bueno, en relación a este encontro, vimos a xogar contra un equipo que non está na súa mellor dinámica, leva 2 derrotas consecutivas, pero ven de facer unha moi boa primeira volta e ven de reforzarse moi ben neste mercado de inverno. Fichou a xente como Escudo, que é un dianteiro que o ano pasado mete 10 goles no Arenas de Guecho en segunda ref, que se vai con Ibai Gómez ou Andorra. Despois de que este fora un pouco rescindido, non ali, que o votaran, o rapaz quedou moito sen oportunidades e foi cedido aquí ao Avilés. Ainda debutou a semana pasada. Me parece un reforzo bastante interesante. Despois, xa habíamos comentado de outros xogadores como Álvaro Santamaría, Javi Cueto, que é un xogador que só leva disputado os 360 minutos e leva marcado 7 goles, así que rentabiliza os goles ao máximo este xogador. E despois tamén, no medio do campo, tamén se reforzou este equipo, sobre todo un dos nomes, Luis Alcalde, que é un media punta que me gusta bastante, que vin fai uns anos aí nun colombino, cando xogaba no Recreativo de Huelva, que quedeime bastante con este xogador, que é un xogador con moito gol, media punta de moita chegada, xogou no Antequera, empezou este ano no Marbella, é un xogador moi contrastado na categoría, que ven a ser titular, a aportar, en definitiva as contas me parece un equipo con moi bons nomes, que xogan moi ben o fútbol e que teñen un adestador como é Dani Vidal, que é moi bo, un rapaz que o ano pasado recordades que estaba no Nastic, que aquí ten mal recordo dese 4-0 que lle endosou o Arenteiro, e que seguro que se quere resarcir desa derrota, pero intentaremos de que non sexa así. Que Laura? Pois sí, esperemos que salgamos como salimos, enchufados, conectados, concentrados, que nos axude un pouco o campo e a ver, pero bueno... O campo non nos vai axudar, o campo vai estar peor. Bueno, pero como falou antes o Guerra, está por dos equipos, entonces ao mellor esta vez sí que temos máis suerte co sábado, co viernes pasado. Quero dicirche, entonces... Vai ser un partido moi complicado, o Avilés é un equipo que está feito para ascender e agora acaba de acertar nos fichajes. Eu creo que vai ser un partido bastante complicado, non, Guerra? Sí, a ver, daqui a final de temporada van ser todos partidos complicados. O que hai que ter tranquilidade, ter confianza neste equipo, porque me volvo a repetir. A mí son un pouco pesado, que me repito bastante, pero vexo un equipo que está para competir e vai empezar a quitar puntos. Vai chegar o momento que ten que empezar a quitar puntos. Non pode estar sempre tendo mala suerte, porque están a facer ben as cousas así de sencillo. Sí, eu creo que sí. Bueno, pois ahora vamos un momentiño a publicidade e despois xa falamos do mercado de fichajes que houbo esta semana aquí por as terras do Carballiño.